Benvidos un ano máis a este gran día para as nosas letras, onde a Escola Municipal de Música de Meaño aportará información e tradicións da nosa cultura literaria e musical sen perder a nosa esencia, a lingua. Tal e como dicía un dos grandes escritores galegos, se aínda somos galegos é por obra e arte do idioma, castelán. Carlos Casares era descrito por Gloria Sánchez da seguinte maneira: o home do impermeable amarelo buscou palabras no seu corazón, palabras ledas, palabras ásperas, palabras anchas como o mar, e enfiou con elas historias breves, tan delgadas que se arrolasen entre os dedos da brisa. Escribiunas en pequenas follas de papel e foinas pegando con todo o cuidado nas ramas da árbore desplumada. Como vedes, isto vai de palabras. Esas palabras que usaba o escritor e das cales estamos formados cada un de nós. Todo o mundo escoitou falar do Principiño, pero o que quizáis non sabemos é que este conto foi traducido en 322 idiomas, e entre eles o galego, por Carlos Casares. Este relato danos unha visión da relación do ser humano co seu próximo e co mundo, unha gran reflexión sobre o amor, a amizade, a responsabilidade e o sentido da vida nun contexto profundamente afectado pola soidade. É unha locura odiar a todas as rosas porque unha che pinchou, renunciar a todos os teus soños porque uno se realizou. Canción O meu país, Magín Blanco.